A Rede Museística da Deputación pon en marcha a programación didáctica para o novo curso, con decenas de actividades presenciais e virtuais nos 4 museos. Destinadas ao alumnado dos centros educativos da provincia, están adaptadas á situación sanitaria. Na presentación, a vicepresidenta Tareixa Ferreiro dixo que o obxectivo principal é achegar aos estudantes o patrimonio conservado nos museos a través dun conxunto de iniciativas que se caracterizan polo seu compoñente educativo, lúdico e multicanle. O catálogo de actividades e os materiais didácticos que os acompañan están dispoñibles na web que aparece na pantalla. Inclúe visitas de iniciación en 3D ou presenciais, escape rooms, travesías participativas pola historia dos 4 museos ou a creación de contos populares tendo como base as súas coleccións. Como novidade, este ano haberá as chamadas maletas viaxeiras para levar as actividades e os materiais aos centros. En canto á programación extraescolar, a Rede Museística organizará tamén nos vindeiros meses diferentes iniciativas orientadas ás familias ao redor de datas sinaladas como os días da saúde mental e as mulleres rurais e obradoiros con diferentes artistas.